dos osos. Os osos son animais mamíferos. Son enormes e teñen uns dentes moi grandes e unha gran forza. Comen carne, frutos, raíces e insectos. Hai varios tipos e especies de osos. Osos polar. Viven no polar e en zonas xeadas. Comen peixes. Osos pardos. Viven nos bosques e comen moitos vegetales. Osos negros. Hai distintas especies de osos negros. Osos negros americanos viven nos bosques e en altas montañas. Comen vegetais, moitos insectos e lles encanta o mel. Son moi áxiles e suben aos árbores para escapar do perigo. Osos negros asiáticos. Tamén vive en bosques e en montañas. Come frutos secos, mel e animais. Son agresivos e poden atacar as persoas. Osos pandas. Viven nas montañas de China. Comen carne e tamén ganas de bambú. Está en peligro de extinción. Osos tetudos. Viven en pradeiras, en bosques ou en lugares oscuros. Teñen un pelo liso e negro. Comen mel, ovos, flores, vegetais e pequenos animais. Osos malaios. Viven en bosques tropicais. O seu pelo é negro e curto e a súa cara é amarela. Son moi fortes e teñen gazoupas. Vive en bosques tropicais. O seu pelo é negro e curto e a súa cara é amarela. Son moi fortes e teñen gazoupas largas. Por iso poden trepar os árbores máis altos para alimentarse de coco. Come tamén insectos, lagartos, outros animais. Osos perezosos. Viven en selvas, comen follas, frutos e algúns insectos. Teñen a cabeza redondeada e a súa cola é corta. Osos frontinos. Vive en desertos, bosques e montañas e o seu pelo é negro e o seu fociño marrón claro. Come vegetais, mel, ovos, reptiles, peixes, coellos e outros animais. Osos formigueiros. Viven en montañas, selvas, pastos, bosques. A cabeza é pequena, non
ten dentes, pero ten unha lingua moi larga. Coas súas fortes uñas abren os formigueiros e capturan os insectos para comer.